Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, coa revista número 16, seguindo a rigurosa quenda de edición, estes minutos da madrugada deste frío sábado toca adicar a dous compañeiros de nós, a xente do redor. O primeiro de hoxe é o magnífico poeta lucense Xosé Carlos Ulloa García, que dende a preciosa cidade amurallada nos regala o delicioso poema O Moíño Vello. Por outra banda, temos a nosa compañeira tamén lucense, aínda que os seus pais decidiron que fora enriquecer co seu traballo e a súa capacidade para emprender calquera cousa ao País Vasco. Edita Fernández López, convertida xa en a nosa embaixadora en Euskadi, regálanos un precioso e sentido relato da súa vida. Comenzamos con Xosé Carlos Ulloa García. O Moíño Vello. Ai, meu moíño vello, cheiño de anos, cheiño de séculos, esnaquizado polo vento e coa voz do muiñeiro. Ai, segue o rodicio sentado no arrieiro, cuberto de ferruxe, descansando no tempo. Desfeitas as biqueiras, afundido o touzo na memoria, afogadiño do regato que morreu noutrora. A moega está baleira de trigo e de cariño, aí o tarabelo e a quenlla debuxando o seu destino. Finou tamén a espicela, os lustros levaron a abella, ali está o fiadoiro, aquí soterrada a cruz do erguedoiro. Só quedan vivas as miñas lembranzas, vivos os meus recordos, a voz do meu pai cando me tiña no colo. Gracias, Xosé Carlos. E agora imos a comenzar a lectura dun relato que edita Fernández López desde Lazcao, Guipúzcoa, nos envía e nos regala neste número 16 da nosa revista. Titúlase A emigración dunha nena. Naceu na década dos 50 en San Cristobo de Martín, unha aldea moi pequena do Val de Lemos, pero que para ela aínda hoxe segue a ser o lugar máis bonito e entrañable do mundo. Naqueles tempos e naquelas terras de gran escaseza, mesmo do máis básico, aquela preciosa criatura non precisaba de nada máis que o gran cariño dos seus avós, tíos e demais persoas que formaban aquel reducido núcleo social, especialmente os dos seus pais, que sufrían angustiados por non ser quen de ofrecer á súa descendencia naquela aldea a calidade de vida que lles gustaría darlles. Aquela nena con tan só 4 anos comenzou a detectar en todos os adultos unha crecente tristeza e preocupación por non atopar unha solución que mitigase o problema vital, cada vez máis grave, o que lle provocaba a aquela sensible nena unha inmensa tristeza. Un día, nos brazos da súa querida avoa, con bágoas nos ollos, dixéronlle: Editiña, cariño, mañán marchas cos teus pais moi lonxe, ao País Vasco, xa que alí o teu pai ten traballo que lle dará o suficiente para ofrecerlle unha millor vida da que che podamos dar aquí. Queridos amigos,
terminade de ler este sensible relato que nos fai a nosa compañera Edita desde Lazcao. Gracias, Editiña.